En dita reunión, na que asistiu xa o presidente da Asociación Xuca, Ramiro Bello, acudiron os representantes tamén das asociacións xuvenils como a Segal, Jaime Godás, que impulsaron estas iniciativas desde fai meses. A elas acudiron os representantes institucionais do Concello do Partido Popular, Partido Socialista, Espazo Común, Bloque Nacionalista Galego e Podemos Carballiño. Nela acordouse crear 4 grupos de traballo para demandar a venta de billetes na estación do Adif. Para elo colaboran nunha campaña de información na vila e nas parroquias do rural. A maiores, o alcalde da vila anunciaba a reunión que terá lugar esta semana coa Adif, este vindeiro mércores, para a modificación de horarios da venda de billetes na estación da vila. A unión de todos os carballiñeses é o que nos vai a poder permitir manter e mellorar, porque hai que falar de que hai que mellorarlo, non só mantelo, o que é o transporte en xeral. Estamos a falar de transporte ferroviario, estamos a falar de transporte por carretera, estamos a falar de transporte nacional, autonómico, local, e, bueno, eu creo que iniciamos un camiño prometedor. É importante a unión de todas as forzas políticas e de todos os colectivos e veciñais, sociais que existen no Carballiño. E, bueno, este mércores manteremos unha primeira reunión con Renfe. Hai propostas xa concretas, como pode ser a modificación de horarios, como pode ser a rebaixa de billetes do prezo, como pode ser a apertura da venda de billetes, e eu creo que nesa línea, primeiro, de conseguir o máis pragmático e o máis tal, hai que enmarcala, como quedamos hoxe nesta reunión da plataforma, nunha visión máis global do que é o transporte do século XXI. Ese tren que está en exclusiva para uso do Carballiño, reaxustando horarios, pois pode ser moito máis atractiva para a veciñanza e dá moitos máis horarios de disponibilidade en canto a vir e estar nun sitio, tanto en Ourense como en Carballiño, combinando ao mesmo tempo con outra planificación dos horarios dos autobuses. Entonces, nesa línea hai que traballar para que o que temos actualizando, cambiando esos horarios, o melloremos sin perder a perspectiva do futuro, sin perder a perspectiva de que na estación do ferrocarril ten que haber, sí ou sí, nun tempo non moi longo, unha estación intermodal, que é o que vimos peleando dende hai moito tempo, e ao mesmo tempo poder facer ver aos veciños e veciñas do Carballiño que o transporte público é bo, e que é necesario utilizalo, e que non sexa a pescadilla que se morde a cola de como non hai servicio, non se usa, ou non vai a ser que haxa o servicio e non se use. Isto camiña, isto avanza, é certo que con menos xente da que sería desexable, creo que todos temos que anotar nas nosas axendas, aquí o falábamos os representantes políticos, veciñais e demais, mobilizar e concienciar a xente da importancia do transporte público, pero, bueno, como digo, a asociación, a plataforma está legalmente constituída, hai un plan de traballo, hai xa organizados grupos de traballo, e o camiño é este, se non queremos que desapareza o transporte público e perda un novo servizo o noso concello e a nosa comarca, non? É moi importante participar todos e que isto, como digo, este movimento continúe e que a xente participe cada vez máis. Agradecerlle, por suposto, a Xuca, a Sesgal, a Ramiro, a Jaime, a Alex e demais o seu traballo e o seu esforzo, e, dende logo, poñernos todos ao seu servizo e poñernos detrás deles para empurrar e para axudar no que sexa necesario. Poderíamos ser máis, pero pouco a pouco creo que isto vai asentándose para medrar. É moi importante que estemos todos de acordo no diagnose da situación que estamos a vivir co tema do transporte e das comunicacións. É moi importante que todos reivindiquemos un tren, un transporte público, sexa ferroviario, por carretera, do século XXI, cunhas infraestructuras do século XXI, e a situación do Carballiño é crítica, é moi crítica. Entón, eu creo que debemos seguir nesta liña, sumar cada vez a máis veciños, a máis concellos da comarca e mobilizarnos. Pois o que temos que quedarnos é que por fin confeccionamos os equipos de traballo, que o importante é sumar que esta sala este sempre chea, que hai que concienciar a xente de que é moi importante, que se non facemos algo xa, e o dixen xa varias veces, que estamos no punto de non retorno, necesitamos a xente, necesitamos ao pobo do Carballiño que de verdade
veña aquí a traballar e con este grupo de traballo pois decir que Carballiño está aquí, que non podemos desaparecer. Sí, bueno, era constituirse legalmente como asociación ante o Ministerio do Interior tamén para ter personalidade xurídica ou poder, bueno, estar máis protegido legalmente e demais e poder loitar, falar con outras plataformas. Eu, por exemplo, nos periódicos pois solía ver de vez en cando unhas que había pola Mariña Lucense porque teñen problemas co FEBE, que ali teñen, bueno, como un ferrocarril máis de cercanías, que tamén tuveron problemas, están loitando, pois ora loitamos no Carballiño, pois concellos de arredor, que pasa o tren tamén, como por exemplo Maside, Irixo, Boborás, pois que ou sea, que estar ben comunicados co Carballiño e ben comunicados con Ourense para que, pois, casi como en algúns anos se pretendía que fora isto unha media cidade de dormitorio, unha parte máis de Ourense, pero con bo transporte tamén.